Moi ben, pois moitas gracias. Bueno, como acaba de contar Rebeca, dice, bueno, xa hubo unha reunión fai un par de anos sobre o illote. E eu, bueno, o que vou a intentar contar é os que pudimos avanzar, basicamente no marco dun proxecto que estaba financiado polo Ministerio e que rematou justamente o ano pasado, en 2017. E é certo que, bueno, estos dos últimos anos, especialmente o último, foi especialmente productivo, pois, gracias á coincidencia con que se levou a cabo a excavación da Mamo 4, que é o que vos van a contar despois. Todo, bueno, este proxecto rematou, resolvimos unhas cuantas cuestións das que se planteaban entón e outras siguen, bueno, pues siguen un poquinho todavía no aire. Bueno, simplemente acaban de presentar, son Ramón Blanco, pero bueno, todos os resultados que vou a plantear en realidad hai bastante máis xente, traballando algunos xa directamente implicados tamén no proxecto, pero bueno, logo hai moita máis porque acabas liando, na medida do posible, a moita máis xente. Bueno, aí no ano 2015, eu planteaba estas preguntas que eran realmente a base de cal era ese proxecto, era saber por qué ese illote experimentaba esas tasas erosivas tan altas, sobre todo comparando co que tiñamos no entorno. Saber desde cando se producían e hasta cando se iban a seguir producindo. É dicir, cal era a dinámica que podíamos esperar, cal era a previsión que podíamos ter. E aí tamén outro obxectivo era, evidentemente, máis de carácter paleoambiental, era saber como cambiou a longo plazo, precisamente nese marco do Holoceno final, a illa, pois desde esa primeira presencia humana, que é o que lle dá o enorme valor patrimonial que ten o illote. Bueno, naquel momento partimos de, bueno, un análisis típico utilizando unha serie, unha secuencia de imágenes aéreas que nos pudimos remontar hasta o primeiro documento gráfico que hai, que é o vuelo, o famoso primer vuelo americano de 1945. E, evidentemente, aparte de verificar que existía, que había unos cambios na morfoloxía moi importantes, foi cando detectamos ese comportamento morfodinámico curioso e específico que presentaba a parte norte, justamente a que está experimentando as maiores tasas, vale? Esencialmente, parte dos retrocesos puntuais que hai en outros sectores da illa, o que detectamos é que tiña movimento de rotación e que ese lóbulo presentaba unha rotación como un limpia parabrisas con unha magnitude, bueno, aparentemente bastante amplia. Evidentemente, bueno, hai huecos polo medio e nos últimos anos, a partir de que existen xa os fotografías, o Plan Nacional de Ortofotografía Aérea, tiñamos un poquito máis de resolución espacial. E, bueno, logo foi unha das cousas que primeiro nos chamou a atención, verificar, porque era un fenómeno que, bueno, non está tampouco moi descrito na literatura. E, evidentemente, pois eso nos levou a pensar que probablemente algo tiña que ver, esa rotación, había que entender como funcionaba e relacionala co outro proceso que tamén se identificou moi claramente, que era a reducción neta que existía da superficie dese lóbulo, sobre todo onde máis se manifestaba. Sabemos que existen outras partes da illa, pero as maiores tasas se detectaban aí, con unha reducción neta, sobre todo, do que se podía cartografiar a partir das fotografías aéreas, que era a superficie da duna vegetada. En esa primeira etapa, e digamos en este traballo de gabinete, logo xa incorporado tamén con alguna fotogrametría que se hizo no marco do proxecto nos anos 2015 e 2016, bueno, pudimos detectar un poquinho esa dinámica, vale? Aí temos todos os anos e aquí a orientación xeral dese lóbulo, vale? Os valores positivos serían a orientación hacia o oeste e os valores negativos serían orientación, é dicir, o lóbulo se desplazaba xirando hacia o oeste. Bueno, entonces estaba claro que aquí se había producido, en torno aos anos 80, 84, 85, un movimento de unha magnitude moi amplia. Pero
tiñamos 14 imaxes aéreas, vale? E non sabíamos realmente que pasaba por aí polo medio. No final, sí. Aquí nos últimos anos tiñamos máis resolución temporal porque tiñamos máis imaxes. Pero que pasou por aquí? Desde entón, sí que pudimos incorporar bastantes máis imaxes. Estas eran as que utilizamos ao principio, son todas imaxes aéreas que nos permitiu, bueno, pues, cartografiar, cuantificar, cal era a extensión da duna e cal era a orientación dese lóbulo. O que fixemos foi incorporar imaxes de satélite, sobre todo, con moi distintas resolucións, especialmente as máis antiguas que podemos conseguir, que teñen moi poca resolución, 60 metros, logo con 30, 20, nada que ver cos 25 centímetros ou os 15, os 5 centímetros que podemos alcanzar nos vuelos de fotogrametría. Pero, bueno, ahora xa teñemos 31 imaxes aéreas. E en toda esta secuencia, non vou a pasarlas todas, unha por diante de outra, o que utilizamos, insistindo en que, bueno, sabedes que algunhas imaxes de satélite teñen moi poca resolución, pero teñen a suficiente para trazar esa rayiña vermella, que a que quero que vos fixedes un pouquiño, que a que marca o eixe longitudinal dese lóbulo. Bueno, cando podemos analizar esta secuencia un poquinho máis larga, se fixo máis patente, e vamos un poquinho para adelante e para atrás, sabes, digamos, a amplitude, a dinámica que ten desa rotación dese lóbulo. Un lóbulo arenoso que presenta pues, unha rotación que ahora veremos en cales son os seus márgenes. Bueno, con toda esta información, entonces pudimos calcular, determinar cal era a dirección desos lóbulos. Tamén existen, evidentemente, non todos parten do mesmo eixo, porque tamén, paralelamente, se está producindo un retroceso, que logo comentaremos. Está disminuindo a superficie que presentaba ese lóbulo. Bueno, pois, ao incorporar, pasar solo desas 14 imaxes a máis de 31, sí que ganamos bastante resolución e o panorama que tiñamos aquí, porque estos dos puntos, por exemplo, non sabíamos se isto era unha anomalía ou a que se debía. O gañar moita resolución, o gráfico xa resultou moi evidente. E resultou moi evidente que pasaban aí, pudimos identificar tres parámetros que son moi significativos e que ahora sí que nos axudaron bastante a saber como funciona a dinámica do illote areoso. E o primeiro é que, se vos fixades, se suavizamos un poquinho, vale, obviamos algunhas destas pequeñas variacións, o que presenta un comportamento cíclico. E a rotación que lle leva aproximadamente cada 7 ou 9 anos é cando se move de un lado hacia outro. Eso que podemos cuantificar en cada uno destos periodos. Está claro que incluso cos dos vuelos últimos, os de fotogrametría de 2015 e 2016, sigue esa tendencia. Ahora non temos dato de 2017 ou 2018. Poderíamos intentar de alguna forma, pero aparentemente sigue a súa tendencia, neste caso, a ir rotando progresivamente hacia o oeste, que sería o que lle toca. Neste último período, bueno, que antes nos faltaba, non tiñamos aí máis información, bueno, incorporar simplemente esa imaxe de Landsat, bueno, aí temos un período, poden ser 11 anos, pero claro, aquí nos falta algo. Vale, pois se ten unha rotación cíclica e periódica, entonces, bueno, ten que responder a algo. O primeiro que se te ocurre é, bueno, será algún patrón de oleaxe, algún factor climático, atmosférico, que é o que regula a enerxía da oleaxe. Bueno, cotesando, porque aquí, cando entonces, levantamos o teléfono e empezamos a liar os de Meteo Galicia. Dice, a ver, mira o que temos aquí, a ver se vos atopades algo de que nos pode decir que, bueno, que existe aí algún tipo de comportamento. E non asusta con ninguno dos patróns conocidos de teleconexión, ni con fenómenos do neno, ni co índice NAO da oscilación do Atlántico Norte, con ninguno desos patróns. Digo, bueno, se non é unha razón climática, ten que ser, entonces, de tipo morfodinámico. Moi ben. E hai outra cosa importante. Se vos fixades, ten unos límites moi claros de hasta onde se move. E ten un límite en 26 grados este.
sempre, nunca pasou de aí. Vale? Nunca se desplazou, desde que temos imágenes e datos, nunca pasou de aí. Hai algunhas razóns un pouco máis estructurais, porque o iote guidoio realmente forma parte dun conxunto de baixos, que sería todo desde, incluiría o illote areoso, illote pedregoso, vale? Un conxunto de baixos que están separados da illa da Arousa. Pero aparte da presencia destos baixos rocosos, en esta imaxe non se ve moi ben, é unha que escollín para representar esa posición máxima oriental, pois, bueno, nunca pasa de aí. E a posición modal que tería no outro extremo son 4 grados este, que a que vemos que normalmente non supera. Vale, entón decimos, bueno, está claro que entonces ten un comportamento cíclico e ten un rango establecido de que en que orientación se move. E, se iso é así, o que temos neste punto, o que ocurriu nos anos 80, é o único momento, e logo volveremos sobre el, en que realiza unha rotación anómala, é dicir, se pasa. E se pasa, neste caso, movéndose cara ao oeste. E supera por primeira vez, digamos, o norte. E iso só ocurre aí. Ocurre aí, diréis, bueno, ocurre aí nesa secuencia de imágenes que tedes. Non temos alguna evidencia máis de que só ocurriu nese momento. Xa desde agora, xa o plantexamos, eso é unha anomalía no comportamento do illote. Nos primeiros anos do proxecto tamén, outro dato revelador foi que podemos facer unha batimetría de alta resolución e aí é cando detectamos a presencia deste lóbulo arenoso. Diante do illote a profundidade aumenta rapidamente, hasta casi 20-30 metros. Bueno, e todo isto é unha formación arenosa e aquí tedes representado o rango sobre o cual se move. É dicir, podemos decir que é unha especie de plataforma sobre a cual se está desplazando, seguindo ese ritmo, ese lóbulo arenoso. E vimos na batimetría como existía outro lóbulo, un lóbulo secundario, occidental, e que coincide exactamente, logo veremos, coa posición que ocupou en ese momento entre aproximadamente os anos 80 e 1989. Foron casi 9 anos que estuvo movéndose por aí. Vale. Como non era de carácter climático, inicialmente, é dicir, o réximen de oleaxe, o réximen enerxético, o regula, sobre todo parámetros atmosféricos, basicamente o réximen de vento. Bueno, pues empezamos a intentar averiguar entonces como se comportaba o réximen de oleaxe. Hai que ter en conta que estamos no interior da ría de Arousa, o cual, comparando co que son o resto da costa atlántica galega, é un ambiente, digamos, de pouca enerxía. Ten o ambiente enerxético, a oleaxe que temos xa fora en canto saímos a calquera das costas expostas. Tamén é certo que temos un problema operativo no sentido de que non hai registros normalmente de datos de oleaxe en esas zonas internas. Os registros, as bollas e os parámetros de modelado que se utilizan son todos xeralmente en aguas abertas. Bueno, aquí tamén temos os de Meteo Galicia e volvimos a decir, vale, xa que non é climático, eles son tamén os que fan a modelización e a predicción de oleaxe, utilizando os modelos de propagación. Digo, pues veña, a ver, vamos a intentar ver como se comporta oleaxe en ese punto, con esa dificultade de que non hai datos directos no interior. Bueno, esta é unha imaxe de spot, creo que sí, que se ve máis ou menos. Aquí tedes isto é a Punta de Aguiño, e aquí temos a Illa de Sálvora. Bueno, se vos fixades un poquinho nesta imaxe, se ve bastante ben, podedes ver un poquinho, a propagación das ondas que veñen que proceden de mar aberto. No momento desta imaxe, que é unha imaxe do satélite SPOT, bueno, é unha componente de oleaxe a máis típica, que é a máis frecuente en toda a costa atlántica, que é de componente noroeste.
oeste-noroeste. Así que as ondas ese día estaban entrando con esa componente. O réximen normal, entonces, dentro da illa de Arousa, é que as ondas que temos en aguas abertas e que responden toda esta presencia de borrascas, ou esa mar de fondo propagado desde borrascas máis ao norte, bueno, entran na ría, pero deformadas, digamos. E aquí, se lle botades un vistaciño, veredes que aquí vedes ben a ondulación, vedes moitos dos patrones de deformación que experimenta, e aquí dentro, prácticamente xa non vedes. Vedes unha superficie que está moito máis planilla, pero non de todo. Aquí vos fixades que se ven unha propagación, que vos fixades un pouco, desas ondas facendo un abanico. E por aquí, ao sur de Sálvora, tamén se pode observar esa propagación. Bueno, ese sería un poquiño a propagación que teñen as ondas de mar aberto dentro da ría, forzando a partir do que se chaman dous focos de difracción. É o fenómeno típico de que unha onda, como a luz, depois un buratiño, se abre en abanico. Bueno, pois as ondas hacen exactamente igual. Se xeneran novos frentes de ondas. Así que as ondas, sexan máis altas, sexan de 2 metros, sexan de 5, cando entran na ría, digamos que forzamos a formación de dous trenes novos de ondas. E esos dous trenes salen disparados hacia donde uno? Pois sustiño hacia o conxunto de os baixos de Areoso. E outro, que se ve un poquinho menos deformado, vai direitiño tamén a canle que temos entre o illote e a illa de Arousa. Vale, se nos acercamos un poquinho máis, cando xa van chegando, aquí, evidentemente, empezan a producirse algunas interferencias entre esos dos trenes que conflúen justamente aquí. E aquí outra vez podes ver un poquinho o mesmo. Os acabo de comentar que todo o conxunto de Areoso, en realidad, é como un monte submarino, con moi poquinha profundidade entre o Guidoiro Pedregoso e o Guidoiro Areoso. Aquí vedes ben tamén a propagación, como continúa ese tren de ondas, e aquí como volve a aparecer outra vez a superficie máis plana. Pero que, claro, a maior parte destas ondas se atopan estos baixos e rompen e liberan parte da enerxía. As que proveñen do foco de difracción sur, bueno, siguen viaxando pola canle entre o Guidoiro e a illa, se deforman tamén, aquí atopan menos profundidade e experimentan os procesos que se chaman de refracción, vale? Van xirando, o que ocurre en todas as playas. Bien, pois se nos vamos un poquinho máis cerca, en estos baixos, aquí hai un pequeno paso de unos 80-90 metros de ancho. En este caso, a imaxe está tomada con marea alta, co cual está casi sumersido. E se vos fixades un poquinho, volve a verse como estas ondas que provenían do foco de difracción e que están liberando a súa enerxía maior parte sobre estos baixos, aquí temos outro foco de difracción novo e que vai como un tiro directamente ao flanco occidental do illote Areoso. E por aquí temos as ondas que están pasando entre o Areoso e a illa de Arousa. Vale, co cual xa temos unha cousa clara. Este é o réximen normal, o réximen dominante que temos na costa galega son en un ambiente enerxético alto, con ondas de máis de 3,7 metros ou hasta 4 metros aproximadamente, son o 90% das ondas na maior parte da costa, con un mar de fondo, é dicir, o oleaxe largo que se propaga moito máis facilmente, e este é o que entra dentro da ría. No seu momento, que logo veremos, claro, ese lóbulo está, ainda que vai rotando, pero está formado e desplazado hacia o norte. E cando fixemos tamén os perfiles acústicos, pois vemos que detectamos que todos os baixos arenosos que temos aquí se formaron medrando hacia o norte, cual encaixa perfectamente con esta dinámica. O que teño, o oleaxe dominante, é sempre estos trenes de ondas que se xeneran por difracción. Vale.
Pois resulta que tamén a teoría e os modelos nos din que o máximo transporte en unha costa arenosa se produce cando as ondas chegan con un ángulo de 45 grados respecto á costa. En ese momento é cando teñe unha maior capacidade de transporte. Se as ondas chegan moito máis paralelas, non hai transporte. E se chegan totalmente perpendiculares, tampouco hai transporte. É un poquinho que está representando esta gráfica, vale? A cantidade de transporte sedimentario, con un ángulo, se chegan, os digo, totalmente circulan paralelas, apenas hai transporte. Si vamos disminuindo ese ángulo, en 45 grados temos o máximo, a máxima capacidade de transporte. E se esta liña de costa e sigue rotando, se me coloca paralelo, tampouco teño transporte. Vale. Pois cando calculamos, e collemos esa posición de 4 grados e calculamos un ángulo de 45, bingo, coincide exactamente coa dirección deste foco de difracción. E cando nos vamos ao outro extremo e collemos a posición extrema de 26 grados, calculamos o ángulo de 45, bueno, ainda que aquí temos máis baixos, ese é o ángulo que adoptan este tren propagado basicamente por refracción. Así que aquí temos un pouco a clave. Por que rota e por que se move en ese ángulo? Simplemente porque é un equilibrio dinámico. Cando acada este máxima posición de 26 grados, está formando un ángulo co oleaxe dominante, o que entra entre Areoso e a illa, co cual a capacidade de transporte é máxima e empeza a coller sedimento e a movelo hacia a punta e a trasvasalo para outro flanco. E empeza a rotar. Conforme se va movendo hacia oeste, o ángulo vai aumentando e se vai reducindo a capacidade de transporte aquí. Pero se vai aproximando no flanco occidental, cada vez se vai aproximando máis a este outro ángulo. Cando chega aos 4 grados e cando este tren de difracción acada a capacidade máxima de transporte, así que empeza a mover o sedimento, a leválo para a punta e o lóbulo empeza a rotar para outro sitio. Pois xa está explicado. Pero, se iso é así, que pasou aquí? Porque aí, nos anos 80, se foi de paseo e se moveu hasta os 8 grados. Así que, aparentemente, é unha anomalía. E unha anomalía que decimos, bueno, ten que ver algo inicialmente con que hai unha perturbación. Algo pasou que modificou posiblemente ese réximen dominante de trenes de oleaxe, esos dos focos, e que é o que mantén ese equilibrio dinámico. Aí pasou algo. Cando lles pedimos tamén os de Meteo Galicia, dice, pois agora buscádenos a ver se hai algo raro aí. Estos son as desviacións da media da altura de onda, vale? Aquí temos de os anos 60 hasta os anos 90. Bueno, entonces, digamos, é un cálculo estadístico, vale? E estos son todo, digamos, anomalías positivas, períodos de ondas máis altas ou períodos de ondas máis baixas respecto ao que sería a media deste período. Como vedes, bueno, oleaxe tamén, como moitos parámetros que, ao fin e ao cabo, dependen de parámetros atmosféricos, bueno, ten un componente estocástico un pouco caótico. E uno dice, bueno, esa posible anomalía tería que estar por aquí, aproximadamente, que sabemos cando se moveu. Dicimos, bueno, pues sí, coincide con unha anomalía correspondente a un descenso da altura media. Entonces, ben, lógico, se a altura media da ondaxe en aguas abertas descende, esa propagación, esos dous trenes se van a atenuar. É dicir, a intensidade con que esos dous trenes propagados van a chegar ao illote vai a ser moito menor. Co cual, vai a empezar a pesar máis o que normalmente non importa tanto, que é o réximen de ventos local e a ondaxe xerada localmente na ría. Bueno, de todas maneras, sabedes que, bueno, diréis, isto é unha anomalía. Dicen, isto, e isto, e isto, e isto, e isto, eso está cheo de anomalías por todos sitios.
Pero bueno, aí sabemos que sí hubo, por lo menos en ese periodo, sí se produjo digamos, una característica que pasar de un periodo de anomalías positivas, o lease ligeramente más alto, a caer. A unos anos en que tuvimos un periodo de ondase máis baixo, sempre hablando de aguas profundas. Bueno, e cando atenúo ese ondase propagado desde fora, entonces o que goberna son as ondas que se forman dentro da ría. Si tedes unha visión máis ou menos da ría, bueno, para que se formen ondas necesito vento, pero necesito distancia, que técnicamente se chama feche. E a maior distancia de agua libre que teño dentro da ría, para formar ondas que cheguen aquí a Areoso, pois é sobre todo de componentes norte e noreste. E o que temos en esta imaxe. Esta é unha imaxe, esta de Google Earth, pero unha olease non ten nada que ver coa que vimos. En este día, que tamén o pude localizar, era un vento de componente nor-noreste e eran velocidades de 11 metros por segundo. E aquí tedes unha ondase propagándose desde o norte, aproximadamente, e aquí está formando tamén procesos de refracción, de difracción, pero totalmente opuesto, non ten nada que ver co que ese réxime dominante. Son ondas máis baixas, efectivamente, pero bueno, podemos chegar a ter, evidentemente, ondas de 1 metro, 1 metro e pico, tranquilamente, aí dentro. Bueno, pues experimenta outros procesos de formación, de difracción, e tamén me gustaría sinalar unha cousa. Este é o polígono de Bateas que está xusto ao norte do illote. Bueno, para unha onda larga, é dicir, unha onda que teña normalmente como é un mar de fondo que poda ter 50, 60, 20 metros de longitude de onda, as bateas non son, digamos, non lle afectan moito. Pasa. Pero para unha onda corta, pequeniña, formada dentro da ría, sí son obstáculos. Si vos fixades tamén, estades vendo un montón de fenómenos de difracción. Non sei se chegades a ver como entre cada batea se pode adivinar esos focos como se están abrindo. Así que para esa olease local, os polígonos de bateas sí que representan un obstáculo e están perturbando, digamos, a propagación normal dese olease. O están, neste caso, atenuando mucho. Vale? É dicir, casi non chega porque teño un obstáculo flotante que ese olease o está disminuindo. Vale. Logo volveremos un poquinho sobre eso. E o que tamén vimos, evidentemente, e pudimos evidenciar, é que prácticamente desde o momento en que supera esa anomalía e volve a súa posición normal, desde ese momento empeza a dispararse unhas tasas erosivas brutales. Pero, aquí tedes simplemente comparado desde a posición do frente do mar no ano 2000, e esta é a que tiñamos en 2016. E podedes ver que a tasa erosiva é brutal no flanco occidental, mentras que no flanco oriental, máis ou menos, se vai mantendo. Pero aquí, vedes as magnitudes, temos de hasta retrocesos de 30 metros. E isto era en 2016. Non sei como estará ahora, especialmente porque aquí había un peligro especial, porque había os restos dun blowout, unha depresión intradunar, en que se había aberto un canal xa en 2015, facilitando a entrada das ondas. Ahora, desde que acabou a excavación, non volvín, polo menos, así que non sei ahora mesmo como está. Pero moi posiblemente estas tasas non hai ninguna razón para pensar que non cesaran. Si, aparte tamén, esta é a gráfica da tasa de retroceso metros año, que temos desde o ano 2000, e, en xeral, se vos fixades, a tendencia é que se acelera. Progresivamente, a tasa de retroceso cada vez é máis rápida. Si extrapolamos esta recta, aproximadamente, lle quedan 5 ou 6 anos, prácticamente, porque, inda que non vai a ser un retroceso paralelo, pero en breve estaríamos por aquí, é dicir, podemos estar en torno, por aventurar, entre 5 e 10 anos na desaparición completa dese lóbulo arenoso norte. E a partir de aí non teño ni idea do que pode pasar. No momento que quitemos todo ese lóbulo, o que poda ocurrir no sector sur, donde está por agora a maior parte do patrimonio, o que sobrevive
evidentemente que por culpa deste retroceso se destruiu moitísimo, pois non sabemos moi ben o que podería pasar no momento que desaparezca ese lóbulo, que é a tendencia segura que leva. Bueno, e por que se produce? Pois posiblemente ten que ver con esa anomalía. Cando veíamos as imaxes aéreas, aquí tedes a batimetría, e aquí pois, unha imaxe recente en que vedes como se ve nas fotografías eses dos lóbulos, vale? O normal sobre o que se move e ese que se formou nos anos 80. Bueno, ese sabemos que non existía antes. E por eso vos decía, é unha anomalía, pero unha anomalía que ocurriu solo en esos anos 80. E por que o sabemos? Primeiro, porque aí tedes, en ese momento no que ese desplazamento xenerou ese lóbulo arenoso. Entón, é unha anomalía. Cando collemos os vuelos anteriores máis antigos, simplemente non existe. Ese lóbulo non estaba. Aí tedes marcada a posición. Ese lóbulo se formou nos anos 80 do século XX. E nos últimos 1000, ou 500, ou 2000 anos, ou 3000, ou 4000, nunca estuvo en esa posición. Así que responde a formación dese lóbulo a esa anomalía. E nunca volveu aí. Si cuantificamos o volumen, digamos, que hai acumulado en todo ese lóbulo, pensade que non é só a superficie, é o prisma que cae tamén, podemos estar falando entre 9.000 e 10.000 metros cúbicos de area. E son 9.000, 10.000 metros cúbicos de area que saíron de aquí, de donde temos a disponibilidade sedimentaria deste sistema. Porque a outra cousa que ten todo o sistema de areoso, que vos acabo de dicir, é un monte submarino. Non hai forma de levar máis sedimento, non ten máis aportes. Ten o que hai, ten un stock limitado. O que ten aí desde que subiu o nivel do mar. E non hai aportes, salvo os exclusivamente biosénicos, é dicir, as conchas. Co cual, era unha anomalía? Pois sí, é unha anomalía. O podemos verificar, non existía antes, nunca volveu aí e, aparentemente, esa é a causa de que entrara en un déficit sedimentario porque se secuestraron, por esa rotación, se secuestraron un volumen enorme de sedimento. Estos son os perfiles acústicos que fixéramos, no que pudimos detectar pois que evidentemente toda a formación destos baixos arenosos foi por unha progradación ao norte. E agora nos quedou claro que o que se chaman as clinoformas, este extremo que tiñamos aquí, este é o perfil ese lóbulo dos anos 80. Vale? Todo este reflector que aparecía antes, este era o límite da formación sedimentaria en este punto. Vale, pois aí secuestramos un montón. Así que, bueno, esas preguntas que nos facíamos, por qué esa isla experimenta esas tasas erosivas? Bueno, sabemos cal é o seu réximen e como se comporta. Ten un movimento rotacional, pero marcado por un réximen de olease e ten unos límites, unos ángulos entre 4 e 26 grados. E nos anos 80, por un posible cambio no réximen de olease, porque, bueno, parece que sí, hai unha atenuación da olease, pero eso ocurriu moitas veces antes. O mellor aí é onde temos que empezar a buscar as causas combinadas, porque tamén nos anos 80, cando se regularizan os polígonos de bateas, cando, bueno, se construe o Ponte da Ría, é dicir, cando empeza unha presión antrópica maior. Así que pode ser que o que tivéramos é un fenómeno natural, pero que ocurrira moitas veces antes no pasado, unha atenuación de olease, empeza a dominar un régimen local, pero se eso combinamos con alguna intervención antrópica, e aí é onde estamos todavía no aire, non sabemos exactamente cal é a pistola humeante, eso é o que fixo esa desestabilización, que se secuestraran todo ese volumen de sedimento, e como ten un stock limitado, non ten aportes todo o sistema, se secuestrou e justamente o flanco occidental entra en déficit e empeza a retroceder. Vale? Porque non solamente o retroceso do frente dunar, é que estamos baixando todo o prisma de arena que tiña diante. De aí que se empezaran a exponer e a destruir pois, todos os xacementos arqueolóxicos. Desde cando?
Pois, justamente, desde o momento que retornas a un modo normal. Aí entra en déficit e cando se inicia ese retroceso acelerado. E a outra pregunta que teñamos é dicir, hasta cuándo? Que vai a pasar? Bueno, pois, a cousa está clara, hasta que se faga algo. Porque o sistema non ten capacidade de incorporar sedimento de forma natural. Ten un stock e non incorpora máis. Así que ou vamos e o botamos, posiblemente, ou facemos algo, pero a tendencia que ten é simplemente a desaparecer. Bueno, pois en esa situación estamos, polo menos, estos interrogantes que tiñamos para saber como era ahora, porque ya sabía, había que irse ao pasado e podemos facer unha predicción moi pouco optimista, pero podemos facer unha predicción do que vai a ocurrir. E a outra cuestión que nos quedaba era que íbamos hacia atrás. Bueno, en 2015 apenas tiñamos nada e agora, pois, sí, xa temos bastantes datos. Se fixeron primeiro esas catas nos flancos, vou ir terminando, que se non xa me estiro. Unas catas que se fixeron na primeira campaña no ano 2015, se non me equivoco, e, bueno, pois algunas desas as analizamos. Esta está na playa, cerca da Mamoa 4 tamén, pero aquí diante do frente. E, bueno, aí atopamos unha diferencia significativa entre o que serían unos sedimentos que podemos, polas propiedades que teñen, aparentemente son sedimentos de un sistema de playa-duna, pero debaixo encontramos unos niveles que corresponden, posiblemente os estamos interpretando como niveles de acumulación de materiales alterados, de un lavado, materiales de alteración dos granitos, é dicir, unha fase continental, claramente continental. Son sedimentos costeiros. E temos a un marco cronolóxico, porque aí temos que aproximadamente esos sedimentos, pois nos movemos, aquí estamos en BP, poño que moitos de vos pensades máis en BC, e demais, pois facedes as contas. Pois nos movemos entre 5.000 e 4.000 aproximadamente, que correspondería, ben, con un nivel do mar máis baixo e unha situación con algo que xa se ten identificado en outros puntos de Galicia de desmantelamento desas capas de alteración. Pero, bueno, a lotería xeomorfolóxica foi tamén que se fixo a excavación que vos van a explicar ben despois e que de carácter no plano paleoambiental e xeomorfolóxico deu moitas claves, tenemos moitísimos datos gracias a esa excavación, pudimos acceder a un rexistro sedimentario que de outro xeito sería imposible e que estamos procesando todavía. Bueno, aproveitando esa, aquí podemos facer un testigo, ter unhas columnas de demostrase que cubren prácticamente, estas son as columnas para que vexades todo o testigo que se mostreou. Vale. Xa vos digo que de outro xeito non poderíamos ter accedido a esta parte interna da duna. Bueno, e aí sí, xa temos algúns datos moi interesantes. Están moitos todavía en procesado. Pero, bueno, temos claramente que todo este sedimento, decimos, bueno, é un sedimento eólico, o de playa. Pois sí, o é polas propiedades que ten mecánicas, físicas, é dicir, de tamaño, de clasificación, pero esas propiedades de tamaño, clasificación e algunhas propiedades un poquinho máis de tipo xeoquímico son iguais por aquí abaixo. A diferencia principal que temos deste paquete é a presencia de carbonatos, é dicir, de fragmentos de cuncha, e, sobre todo, a presencia de fauna de gasterópodos terrestres propios de duna, Teba pisana, Cochilicela, que nos dicen claramente que isto era un sedimento eólico. E un sedimento eólico que sabemos que se formou despois de prácticamente o cambio de era 2200, en 2100 aproximadamente, anos BP, que a data que temos justamente en este nivel que cambia de color, no cual vedes, a granulometría é igual, as propiedades mecánicas son iguales a lo largo de todo este perfil, pero desaparece calquera componente carbonatado, non hai fauna, ninguna, ni siquiera fragmentos de concha, disminúen tamén algúns valores, como o nitróxeno, azufre, o carbono,
o contido en materia orgánica. Decir, bueno, pode ser un sedimento semellante de playa, de duna, pero está moito máis evolucionado. Pasaron aí outras cousas. E si sabemos que ese é anterior a 2000 anos. Pero estamos en un contexto litoral, costero. Se esa duna ou se esa playa sea un ambiente semellante. Xa tiñamos un sistema parecido que o illote. E debaixo, inda que estamos na zona de tumulación da Mámoa, bueno, as propiedades que temos son moi semellantes ao que atopamos en ese sondeo previo. É dicir, lavado de alteritas, unha acumulación de materiales, este máis ou menos modificado. As datas, carbono 14, son moi semellantes tamén, é dicir, unha fase de sedimentación continental. Temos unha secuencia que, aparte, ainda hai que darlle unhas cuantas voltas, pero creo que coincide bastante ben co rexistro arqueolóxico que foi saindo da excavación. E tamén nos fuimos ao famoso Paleosol. E este tamén dá moitas sorpresas. Rapidamente, aquí o que fixemos primeiro foi un par de sondeos, extracción de unos cores, e este é uno deles. Bueno, prácticamente desde o principio xa insistimos en cambiarlle o nome de Paleosolo e cambiarlo porque ten todas as boletos para ser un sedimento intermareal. Un Mars, que chamarían os anglosaxóns. Bueno, as propiedades granulométricas de componentes geoquímicas, aquí temos unha oscilación de sedimentos máis ou menos arenosos, pero moi ricos, moi plásticos en limos, en arsilas, algunos episodios de sedimentación moito máis plásticos, con moito contido en materia orgánica. Apareceron algunos restos vegetais. Bueno, e estos 90 centímetros que sacamos aquí son solamente 500 anos de sedimentación. Nada máis. Cual corresponde, bueno, coincide con que poden ser as tasas de acumulación de un sedimento intermareal. En que momento? Pois empezando aproximadamente fai unos 4.000 anos, que é a data que temos na base. Fai unos 4.000 anos, se este é un sedimento intermareal, xa podemos decir, vale, xa tiñamos o nivel do mar por aí, xa o tiñamos moi cerca. Como é agora? Non, porque este sedimento non corresponde a estas condiciones. O sistema actual é un sistema de playa duna, e o que acabamos de ver tamén, que aparecía na Mámoa 4. Esta é unha fase posiblemente inicial da transgresión eolocena. Pero, bueno, coincide con outros datos os escasos que hai na costa galega? Sí, que hasta ahora tiñamos a idea, se estabilizaba o nivel do mar fai unos 3.000, 3.500 anos. Así que 4.000 ya nos vamos a unas primeras fases iniciales. O nivel do mar estaba aí, pero estamos todavía, he pensado, en la mitad do Holoceno e todavía estamos reasustando toda a costa ao cambio ambiental salvase que é a transgresión holocena, a que se produce despois da deglaciación. E é un cambio ambiental brutal e non se arranxan 2 días. En esas primeras fases, o sistema, todo o que vai a ser a costa que temos agora, está moi desequilibrado. Temos un exceso de sedimentos, se están formando as playas, as lagoas, todos esos complexos. E tamén nesta última campaña, pois a moi poquita distancia dese sondeo, pois había tamén outras estructuras arqueolóxicas, xa non vou dicir si cistas, si non cistas, si nada, pero hai. E aproveitando entonces, gracias a que tamén eles excavaron, pois podemos tomar aí unha columna. E aquí veñan as sorpresas. A moi poca distancia cambia totalmente a estratigrafía. Todas as cosas no anterior tamén non vos lo dicen, pero intentamos atopar diatomeas, porque non había ningún resto de conchas. Entón, digo, a ver se coas diatomeas se pode identificar, son moi bons marcadores se é de agua salada ou doce. Ni unha, nada. Digo, bueno, pois aquí, aparte de un cambio na granulometría significativa, todo isto é moitísimo máis arenoso, este está todavía en proceso, nos atopamos pois, unha acumulación de conchas, un paquete de conchas moi significativo. E iso, evidentemente, xa nos di, pois si son conchas, e son todas de especies, basicamente son de especies de fondos arenosos, sin que hai alguna duda por aí de alguna pelásica. Bueno, eso vos digo, este está todavía en proceso e ese se apoya sobre un paquete máis pequeniño, moi plástico, con unha diferencia moi neta. Vale, aí desaparecen as conchas, é un sedimento moi limoso que tamén
agarramos e o mandamos a datar. Bueno, entre outras sorpresas, apareceron restos vegetais, así que se datou o sedimento orgánico e os restos vegetais, e aquí nos empezou a marear un pouco, porque dos 4.000 de antes nos vamos casi 2.000 anos máis para atrás, a 6.000. E eso ya empeza uno a decir, bueno, ya 6.000 anos ao nivel do mar aí é posible que non. Así que tamén é posible que isto sexa un relicto de un sedimento previo e sexa efectivamente un paleosolo, sobre o cual despois, con un contacto erosivo neto, xa temos unha sedimentación claramente costera. Pero de aquí ainda non temos datas, ainda non está datado ni terminado de analizar, pero é moi prometedor tamén este perfil. Bueno, con todo, esta gráfica que tamén no seu momento pusera das dúbidas que temos da curva do nivel do mar no noroeste, que era un dos obxectivos aquí tamén. Todas as cosas, decir, foi sempre unha illa, esos enterramentos eran en unha illa ou eran unha península. Bueno, aí non nos chega o que temos. Necesitaríamos datos, sobre todo de perfiles e sondeos submarinos. Pero o Ministerio non tuvo a ben, considerou que non era necesario e non nos financiou a continuación. Así que, por lo de agora, nos vamos a quedar con isto. Pero o rexistro que hai na illa non vamos a poder realmente perfilar e solucionar si era sempre unha illa, desde que momento era unha illa. Cos datos que temos nos movemos, bueno, pues con niveles de mar posiblemente entre 1 ou 2 metros e atendemos a outras curvas no rango en que nos estamos movendo, basicamente entre 4.000 e 5.000 anos, en que podíamos ter o nivel do mar pues, entre 1 ou 2 metros, posiblemente por debaixo do actual. E esta gráfica tiña para mostrar un poquinho o pouco que sabemos e o difícil que establecer unha curva do nivel do mar local. Así que, bueno, por lo menos desas tres preguntas creo que podemos marcar algunas, como vale. Xa sabemos, xa temos bastantes respostas, e aquí é onde estamos todavía bregando. Aí non poño todavía que se esté terminado, porque como temos toda, hai que cotesar moito con todo o que os van a contar despois desa excavación, e hai que cotesar moi ben os datos paleoambientais coa información e a interpretación arqueolóxica. Así que eso sería un poquito o que nos falta, e a ver se nun ano ou dous podemos volver temos máis solución. Sinto estenderme demais, pero sabedes que era inevitable.